polo igual. Non hai que andar matando paxariños nin cousa ninguna. E puxeron ali a guisar, e claro, tiña un culler de pau para que non se lle pegara ao fondo, e cando lle pasaba a culler de pau polo lombo ao paxariño, dicía o paxariño, reméseme con coidadiño, que son moi pequeniño. Cando estivo guisado, collerono, puxeronlo no medio dun plato grande, e levaronlo ao rei para que o comera. E o rei veu que o paxariño era tan pequeniño que non tiña máis co un bocado. Colleu-no polas patas e papou-no inteiro. Cando baixaba por aquí, dicía o paxariño, cómeme con coidadiño, que son moi pequeniño. E caeulle no estómago. Pero como lle caeu? De pé. Caeulle de pico. E sería pequeniño, pero tiña un pico duro. E mancou o rei no estómago. E dixo o rei, ai, que mal me fixo este paxariño, vou ter que o vomitar. Pero non vomitou. E día e medio despois, dixo o rei, que mal me fixo este paxariño, vou ter que o cajar. E foi no cajar. Pero claro, como o paxariño era tan pequeniño, nin moita forza tiña que facer para o dar cajado. E fixose unha forciña de nada. Fixo un... E dixolle o paxariño, cájame con coidadiño, que son moi pequeniño. E fixo só outra forciña, así un... E non saílo o paxariño emplumado de novo, e non se bota a voar por todo o cuarto de baño adiante, e a cantar. E sabedes como cantaba? Mirade, cantaba así. Vou repetir igual, para que vexades que non estou inventando. Pero claro, o mérito está en traducilo. Pois o paxariño que quería dicir era güey, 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 que lle vin, o cu ao rei. E era a burla a que se sometía a esa xente. Pero eu, non sei se vos contar isto, non vos lo contar. Bueno, vou vos contar. Que é o peor que lle pode pasar a unha persona? Que é o peor? Xa sei que suspender é malo, pero o peor... Aprobar, ás veces, hostia. Que é o peor que lle pode pasar a unha persona? Ás veces non é o peor. Ás veces algún está de seus. Ai, que... Mira, decía mi amigo outro día, ai, que carallo. Que cousa estúpida. Que diferencia había, por isto de morrer, non? Entre un que cae dun 10º piso e un que cae dun primeiro piso. Que cae do 10º piso, sei que se sinte, oh, pum. E o que cae do primeiro, síntese, pum. E é do revés, é do revés. E non ten nada que ver. Vou vos decir eu que é o peor que lle pode pasar a unha persona, que lle chamen bobo. Pois sí. Sobre todo se vives nun sitio pequeno. Bobo, bobo, sí, dixen bobo. Se vives nun sitio pequeno como Alalín, e collente de obxectivo, e un empeza a dicirche, ti és bobo, e ven outra e parecelle simpático, e di, sí que és bobo. Oh, és moi bobo, és bobo, és bobo, é moi bobo, bobo, bobo. Ao final, acabas arrabiado, podeste trastornar. Isto pasou cerca de Lalín, pasou ao mozo, todo o mundo lle chamaba bobo. E ele un día fartouse, e colleu un coitelo, porque ele decía, eu non son bobo, eu son monosílabo. O sea, que era bona máis. No, ti és bobo. Foi á casa, colleu un coitelo, foi á corte e matou un boi. Un boi dos das vacas, non dos das despedidas de solteira. Un boi dos que había ali. Quitoulle a piel, colleu a carne, asouna toda, chamou aos veciños, dixolle, vide, coxe vou bordar eu o xantar, doulles de comer e de beber hasta que se fartaron. E cando acabaron, dixéronlle, tes razón, ti non és bobo, ti és bobo e medio.
e a él non lle quedaba nada con que ganar a vida, só lle quedaba a piel do boi. E colleu a piel do boi, encartouna, dixo aos veciños, vou vender a piel deste boi a Santiago. E marchou a Santiago, pero onde carallo se venden en Santiago as pieles? Ele andou pola plaza de Bastos, arriba e abaixo, e non vendeu. E empezou a chover, cousa rara en Santiago. E puxose do voladizo dunha casa, desencartou a piel, botouna por riba, pegoulle o sono. E sinteu que lle picaban nela. E mirou de reo e veu que era un corvo que se pousara e lle picaba na piel. Que fixo? Envolveu-no. Atoulle un cordeliño a unha pata e andaba co corvo paseando por Santiago. E un día, pasando pola plaza de Mazarelos, hai ali unha tienda de alfombras, dixéronlle, oiga, canto quere pola piel do boi? E dixo, el canto me dan? 3 pesos en plata. Dixo, moi ben, vendeulle a piel do boi, colleu os 3 pesos, e había que non xantaba. E foi a unha casa de comidas, fixo unha cousa moi rara. Colleu un peso en plata e meteu-no debaixo da alfombrilla da entrada. E colleu outra e tirouno no paragueiro. E colleu outro, puxose nunha mesa e meteu-llo debaixo dunha pata. Cando chegaron para atendelo, dixo el, póñeme 2 platos. Espera por alguén, dixo, no. Un pa min e outro pa o corvo. Dixo, pero mire, que nós aquí os animais non lle damos de comer na mesa ca xente. Dixo, non fajan de menos a este corvo, que lle é un animal sabio e adiviñador. Dixo, é logo que adiviña. E non lle tira dunha pluma do rabo, e fai o corvo, que dixo? Dixo, pois miren, que se miran debaixo da alfombrilla da entrada, han topar un peso en plata. E van mirar, de Dios, aparecelle un peso en plata. E é que máis sabe? Que se miran no paragueiro, hai outro peso en plata. E van e miran, topan outro, é que máis sabe? Que esta mesa está a coxa porque debaixo dunha pata ten un peso en plata. Miraron, véndanos o corvo. Dixo, non lle vendo que me fai moita compañía. Dixo, pero mire, pagámoslle ben. Canto pide por el? Canto me dan? 5.000 euros. Vendeulle o corvo por 5.000 euros. Chegou á aldea e dinlle aos veciños, que bobo! Vendiche a piel do boi en Santiago? Dixo, vendín. Canto che deron por elo? 5.000 euros. 5.000 euros! Non matan todos os bois que teñen. E vanlle vender as pieles a Santiago. Claro, non venderon ninguna. Volveron para a aldea arrabiados. Foron ya á porta da casa a petar para darlle unha tunda. E el non lle abreu, claro. E deronlle un castigo dos de portas para fora. Cajáronlle todos aliviante. E viñeron 6 días seguidos de sol. E ao cabo dos 6 días abreu a porta, saleu cun saco, barreu a merda para dentro do saco, dixo aos veciños, vou vender a vosa merda a Santiago. Chegou a Santiago e hai ali, por onde se entra Pó Franco, hai unha boca rúa que se mete, e hai unha tienda de Rocher, así facendo esquina, puxese co saco aberto, ali pregonando, decía, vendo aquí unha lama moi boa para o cutis. Que feo para no guapo, que bello volve o novo. E a xente, por se ver guapa e nova, canto gastan cada merda. Canto vale? Tanto. Vendíalle en botiños pequenos. Canto ganou con aquel saco de merda? 5.000 euros. Volveu á aldea, dixeron aos veciños, que bobo? Vendiche a nosa merda en Santiago? Xo vendí. Xa canto che dan por elo? 5.000 euros, 5.000 euros. Non cajaron un mes inteiro para un remolque dun tractor. Cando tuveron a rebordar, marcharon con el para Santiago e entrando polo Castiñeiriño estaban ali os municipales e os pararon, unha multaza lle meteron. Tuveron que volver co tractor para ali, tiraron a toda a merda na cima dun prado, viñeron os de medio ambiente, pagaron outra multa máis. Foron onde ao mozo, romperonlle a porta da casa.